Bueno, amigos, aquí estamos unha xornada máis na sede de Queixumes dos Pinos para poder disfrutar da actividade cultural que neste centro se oferta gracias á colaboración de diferentes entidades e diferentes colectivos da nosa cidade e provincia de Ourense, fundamentalmente. Hoxe vamos a dedicarlle esta xornada ao teatro e para eso vamos a ter connosco a unha das actrices da compañía de Latoute Teatro. Hoxe imos a falar con Esther Casal. Bueno, Esther, que tal? Moi ben. Como estamos? Como vai todo? Todo moi ben. Nervios agora ou aínda non? Pois non, aínda non. Pero bueno, en breves momentos comenzaremos esa obra de teatro, pero antes de falar sobre esta obra, contanos un pouco quen é Esther Casal. Vamos a coñecer un poquinho máis a Esther Casal. Quen é a Esther Casal actriz? A Esther Casal actriz? Pois unha persoa que descubriu que na interpretación hai unha forma de vivir as emocións de forma moito máis intensa e que merece a pena dedicarlle o tempo a ter esta actividade. A parte de, agora formas parte de Latoute Producións, pero ti xa tes un bagaxe, unha trayectoria previa, non? Si, como empezaches no mundo da interpretación e como sucedeu hasta chegar hasta ahora, hasta o día de hoxe? Pois a verdade é que empecé en Cinzo de Limia, nun grupiño que había ali, nun momento da miña vida en que necesitaba buscar algún tipo de actividade, foi un pouco por casualidade, entón descubriu que era unha paixón realmente. Entón, vime para Ourense, empecé con Loli Buján no Obradoiro de Teatro, estiven con ela hasta que deixou a actividade, despois formamos un grupo propio, pasei outro tempiño noutro grupo e finalmente acabei aí con De Latoute encantada. Bueno, De Latoute, entón, neste momento a culminación de todo ese traballo dese tempo, non? Porque hoxe vamos a ver a Esther Casal protagonista dunha obra, é o papel protagonista. Ui, pero xa teño feito moitos protagonistas. Entón, ese era o que eu iba. Así, de que papel na túa trayectoria te sintes, vamos a obviar o de hoxe, non? Mais satisfeita? Cal é o papel que máis che gustou? Hai moitos, porque cada persoa se aporta algo diferente. A min a que máis me gustou é unha das últimas que fixen con Loli, que era unha obra tamén con moito peso o personaxe que tiña, que era Contigo, pan e cebolla, unha obra cubana, divertidísima, que ademais o meu personaxe en ese momento tiña que ser cubano, e bueno, había que facer unha labor importante, unha masia especial nesa obra, esa en especial, e despois tamén a primeira que fixemos con De Latoute, a de Princesas con Conto, tamén foi máxica. Pero bueno, cada obra aporta algo diferente. E hoxe que nos imos a topar, todos aqueles espectadores que nos vexan a través do canal de YouTube, que se van a topar con esta obra? Menciña rica, que van a tomar Viagra ou van a tomar algo así? Casi. Bueno, unha obra que está chea de sorpresas, e que é moi divertida, e que bueno, non sei se desvelar ou non desvelar. Non desvelemos. Pero bueno, é unha obra moi divertida, eu penso que todo o mundo pode pasar moi ben, sí. Entón, ya recomendaríamos a xente, claro, que... Por suposto. E que a sigan, non só aqueles que nos sigan por o canal de YouTube, sino que cando sea representada en outros espacios da provincia de Ourense ou de todo Galicia, porque De Latoute é unha compañía que está traballando a nivel Galicia e creo que moito últimamente, non? Pois, bueno, bastante, o que podemos, sí. Entón, hai que ir a velos, porque o teatro precisa de público, non? Home, claro, mira, o que chenche realmente o corazón é escoitar os sorrisos e as risas da xente. Dices, estámoslo facendo ben e estamos facendo que a xente hoxe sea un pouquiño máis feliz. Pois hoxe espero e desexo que non só se rían os nosos amigos que nos vexan a través do canal de YouTube, sino aquelas persoas que nos van a ver desde Bistrita Televisión, porque esta emisión tamén vai a facerse a nivel internacional nun canal de Rumanía e que xa falan galego, porque estamos mandando constantemente información en galego, así que, amigos e amigas, toca escoitar teatro, toca disfrutar dunha obra que se chama Menciña rica, cuya protagonista é Esther Casal e cuyo director é Carlos Pérez. Así que, a que esperades? A continuar, deixámosvos con Menciña rica.
de hoxe imos a disfrutar con moitísima enerxía, como esta música que está sonando. Vamos a pasar unha tarde moi agradable, vamos a disfrutar do teatro, pero imos a disfrutar dunha historia que nos conta unha empresa, unha asociación que se chama De la Toute Produccións. Hoxe nos trae unha obra que se chama Menciña Rica Rica. Bueno, nós todos estamos acostumbrados, que sodes da miña edad, de 18, tomades todos sempre polo menos 16 ou 17 medicamentos ao día. Bueno, pois hoxe vamos a tomar pois vamos a dar porque eu son como os médicos, vos vou a dar un medicamento que vos vai a facer pasar unha tarde, unha hora e media increíble. Vos vou a dar a menciña da risa, a menciña da arte e a menciña do teatro. E todo eso é unha obra escrita e dirixida por Carlos Pérez, pero cun elenco de artistas que vos vai a sorprender. Así que, señores e señores, estades preparados para rir? Estades preparados para pasalo moi ben? Pois vos deixo hasta o final para que disfrutedes con Menciña Rica Rica. De la Toute presenta Menciña Rica Rica. Xoves 4 de setembro de 1980. Consulta da doutora Aurora Valiño. Bueno, xa está. A doutora xa ten consulta. Agora só queda agardar a que veñan os pacientes, pero de quitar todo o que teñan. Hai enfermidade, claro. Ai, quen será o primeiro? Ai, teño que chamar a mamá para te contar como vai isto. A ver, quen é? Mamá, son eu, Auroriña. Filliña, estás ben? Sí, moi ben. E logo, xa estás na consulta? Pois atinaches, hoxe é o primeiro día. Ai, que ben! Pois cando veches, ves a recollerme imos de tiendas, porque teño que renovar e ampliar vestiario. Non é cousa de que a nai dunha importante doutora ande vestida con farrapos de mercadiño. Sí, claro, pero... Mira, nin pera. Xa verás a envexa que vou espertar nas miñas amigas cando me vexan vestida todo o tren, mercando nas boutiques máis caras, porque nas baratas non penso nin entrar, nin mirar e sequer os escaparates. Mama, escoita... Porque xa me dirás ti que pode haber nesas boutiques que non merecen nin chamarse así. Nós, a partires de hoxe, temos que coidar moito onde mercamos, o que vestimos, o que comemos e ata con quen falamos. Os que temos moitos cartos, debemos coidar moito eses detalles. E por certo, canto cobraches xa? Ainda non cobrei nin can. Como? Abrin agora mesmo, ainda non veu ninguén. Mira, canto ten? Tes algún chalé máis ou menos escollido? Mira ben, nada de chabolas nin chamizos, cousas grandes, de calidade. Sí, xa lle botei unha ollada, o chalé que está por
arriba do que ten o fillo de don Reinaldo. Ai, gústame moito. Ten 15 habitacións, 6 cuartos de baño. Pois para a semana que ven hai que mercalo xa sin falta. A veces nos vai adiantar alguén. Non sei que che diga, pero para a semana que ven coido que aínda non o poderei mercar. Haberá que agardar un chisco máis. Mamá, chaman a porta, debe ser un paciente, teño que colgar. Que o tes que colgar? Pois anda que empezas ben. Vicente, non, teño que colgar o teléfono. Xa te chamo eu. Bos días, veña a consultar. Moi ben, estou cun paciente, pero de seguida o atendo a vostede. O seu nome? Don Graciano Menéndez. Un momentiño, sí? De acordo. Bueno, don Manuel, xa sabe, dentro dun mes volva por aquí. Adeus. Don Graciano Menéndez, por favor. Pase. Séntese, por favor. Dígame, don Graciano, en que podo servir? Eu que sei. Xa teño de todo. Cociñeira, ama de chaves, masasista. Non. Quero decir que cal é o motivo da súa visita. Pois mire vostede. Onde está o servizo? É que sabe son horas de esa, me entende, non? Horas... Penso que me entende perfectamente. É que eu son un home moi ben organizado, entendeu? Claro. Mire por ali, a primeira porta á esquerda é o servizo. De acordo. De seguida. Mamá, que xa picou o primeiro. É que? Ten boa pinta. Sí, ten pinta de home de cartos. Vaya, que che gusta. No, o que pasa é que me parece que está algo pasado de rosca. Pero bueno, así tamén te podo calcar máis na factura. Queres un consello? Sí. Mira, ti dalle bicarbonato e xa está. E para que lle vou dar bicarbonato? Eu son doctora en sexoloxía. Iso é facer porcalladas. Non, muller, son enfermidades que non deixan que unha persoa funcione ben na cama. Ou que funcione demais, entendes? Claro que entendo. Pensas que son parva? Iso pasa cando as cousas non andan ben por ali embaixo, ou... Sí, eso é, cousas do... bueno, do pito. Filla, non me digas que yo terás que ver. Claro, terei yo que ver. Ás veces incluso yo terei que tocar. Pero ti estás tola. Non ves que che poden pegar algo? Ou pior aínda, que quedes preñada. Non te preocupes, que eu aprendí moita psicoloxía. Si, iso vaiche valer para manexar asuntos dese tipo. Sí, muller, porque ás veces esas cousas son da cabeza. Si, da cabeza Da do... cabeza que está por riba do sombreiro. Ai, mamá, me parece que xa volve, déixote. Que ben queda un despois de cumprir os seus deberes. Naturalmente, don Graciano. Ben, agora voulle facer o historial clínico. Non me doerá. Nada de nada. Somente lle farei algunhas preguntas. Dígame o seu nome completo. Don Graciano Menéndez, de segura. De Gracia Pereira. Bastante longo, non? 39 centímetros en total. 39 centímetros. Sí, outro día publicaron nun xornal. En a página ocupaba 39 centímetros. Claro, comprendo. Ben, contame, cal é o seu problema? Teño varios.
tráeme por o camiño da amargura. Conteme, conteme. O meu é moi grande, moi grande. Moito, moito. Mais do normal. Coido que moito máis. Creo que non hai no mundo que mo teña máis grande como eu. Cada día que pasa, médrame máis. Cada día lle medra máis. O seu é un caso incrível. Pois pode creero. Claro que todo é de moito abusado. Naturalmente xa se sabe que os abusos nunca foron bons. Pero que eu non podo parar o meu ritmo de traballo. De min dependen moitísimas persoas. Verá. Eu teño que relacionarme con moita xente. Todas mulleres. Esa sabe como son as mulleres, porque vostede é muller. Non están a un descansar nin sequera un momentiño. E se lle colleron unha agulla de marear, non hai quen poida paralas. Claro, comprendo. Con ese volumen de traballo é comprensible. Se eu lle contara. Mire, outro día polo Senado, tive que atender a presidenta da Sociedade de Mulleres Choscas, que nunca se sabe para onde miran. E para tirar con ela, tienen que facer maravillas, porque se eu quero entrar pola dereita, elas virase para a esquerda. E se vou para a esquerda, ela virase para a dereita. Menos mal que eu sou un experto. E derecín ben o asunto. Ata que vino polo centro, e puiden collelo de cheo. Ai, que senón. Bueno, pero non todas serán iguais, digo eu. Por suposto que non. Os menos piores. Despois atendín a doña Genoveva, coordinadora de mulleres típicas. Mulleres tíquicas. Sí, mulleres que teñen tics nerviosos. Entende agora. E sabe a pedirme un bo equipo para a súa instalación. E, por suposto, concedindo que para eso estou. Pero como non paraba quieta, fixo de min un pandeiro que me puso tolo. De seguido ve unha comisión de 12 mulleres defensoras do leite en polvo. Para que lle fixeron unha boa revisión aos seus envases. Pero reviseinos a fondo, un a un, ata que se foron todas completamente satisfeitas. Hai que recoñecer que vostede é un home único, superior. A miña resistencia é moi grande. Pero teño unha secretaria que tamén vale moito. E de vez en cando atende a mesma cunha cliente. Se non é moi importante, claro. Ao fin do día, pasamos xuntos todas e cada unha das actuacións. E se ten algunha dúbida, explícolle de modo práctico cal é a postura mellor para as que as clientas se vayan satisfeitas e volvan. Claro, o importante é que os clientes volvan. Moitas veces. Pero vostede, cando chegue á súa casa, debería descansar. Ai, se poidera. Pero está a miña muller, que é como unha loba, e non hai nada que te chegue. Tamén están as miñas 4 fillas, que son unhas desempleadas. A idade, xa sabe. É unha sobrinha que ten delirios de grandeza. E como o seu pai non ten, ven a min a pedir de todo. E como eu non me sei negar, entende agora. Claro, claro. Ben, pois non se apure. Verá que seguindo o meu tratamento, de seguida lle desaparece todo o seu capital. Todo o seu mal. A ver se é verdade, porque isto pésame moito. E o pesame tanto dificultame moito o traballo. De feito, veñen onde a vostede para que me axude a quitalo. É que eu só non podo. Que lle axude a quitar. Claro, o que quere, facermo medrar máis. Non, quixen decir que... Veña, pensamos en que pode facer vostede por min para quitarme isto. Verá, isto. Quite a chaqueta, faga un favor. Intentarei non facer o millor posible. Onde vai? Se mo pensa quitar, non perdo tempo. Non será mellor que me receite algunha medicina para o meu mal? Claro. Eu só quería comprobar o estado neurocio
isquémico do seu organismo. E que tal o atopa? A xulgar pola presión do seu cinto, coido que bastante ben. Podo poñer a chaqueta? Naturalmente. Agora lle fago as recetas. Vaya, non teño aquí ningún impreso. Agardo un momento que deseita as preparo. Bueno. Espero que esta simpática doctora sexa capaz de quitarme esta grandísima inflamación de fígado que teño. Ben, séntese. Escóiteme ben. O primeiro que ten que facer é deixar un pouco o traballo. Tomar un descanso para conseguir estabilizarse e que non siga crecendo o seu problema. Está ben. Tomará estas pastillas pola mañá, xunto co xantar e coa cea. E estas outras deberá tomalas cada vez que faga pis. E por que? Porque deste xeito rebaixaremos a tensión ciclotérmica aproveitando a perda de líquidos por vía natural. Teña a verme dentro dunha semana para ver como vai eso. Bueno. Gracias. E canto lle debo? O mellor pago yo final. Non, é mellor agora. É que se vai se librando das tensións, empezando polas que producen os campos, entende? Non moi ben. Pero que máis dá? Canto é entón? 22.972 pesetas. As dúas son polo IBE, sabe? Pois a mona deben ter que pagalas. Pero que lle imos facer? Vamos. Eu digo, de cabo unha semana. Vostede o pase ben, don Graciano. Dende logo, este caso pareceu un pouco raro. Pero a miña idea ten que haber algo que non entendi ben. Claro que tamén pode ser que ainda non estou moi entrenada neste chollo. Va, será eso. Ai, que ver, que interesante. Se volve un papel somente por levar unha firma e uns cantos números escritos. Este don Graciano debe ser unha gran persoa. Se tivese cada día 17 pacientes así, logo podería mercar o chalé e máis un coche e 30 ou 40 vestidos. Outro paciente, outro. Bos días, Brenda. Está a doutor? Sí, son eu. Pase. Pode valer, sí, señor. Pode valer. Como di? Nada, cousas miñas. Ai, pero séntese, por favor. Non se preocupe. Estando de pé teño máis campo visual para apreciar toda a fermosura que se encerra neste despacho. Home, non é gran cousa, pero se iremos mellorando. Hai que darlle tempo ao tempo. Non, señora. Non hai nada que mellorar. É vostede. Preciosa. Pero que fai? Disculpe, Brenda, que diante da fermosura dunha muller de seguida perdo o controle, non sei o que fago. Vostede acaba de provocar en min unha fonda impresión. É unha persoa sensible, como a min. Nos pode pasalo por alto. Entende?
Bueno, dígame que é o que lle pasa. Que son un home enamorado das cousas belas. Ademais de eso, Que son un pobre desgraciado. E veño ver o que podería vostede facer comigo. e que podería facer eu con vostede? Maravillas, prenda. Coido que maravillas. Oiga, non se lance. E vayamos polo comenzo. O seu nome? Hilario, venga leche, torrón. O segundo apelido seu asemella o sonido dun motor ou dunha máquina, non? Exacto. É que todo o meu corpo é unha máquina. Bueno, todo non. Por iso estou aquí, para que vostede me axude. Pode contar con que farei todo o que eu podo. E iso espero, porque a súa factura non ha de ser pequena. Ah, non falemos deso. É a parte máis desagradable do meu traballo. Vaya, por que non elimina? Home, todos temos que comer, non lle parece? Pero conteme, que é o que lle pasa? Millor dito, o que non me pasa. A ver, explíquese. É que non sei se serei capaz de contarlo todo sen poñerme colorado. Tranquilo, home. Con esa barba seguro que non se lle nota nada. Veña, conteme. Mire, eu, por sorte ou por desgracia, teño virtude de engaiolar rapidamente a calquera muller que se me atope diante. Non hai ningunha que se me resista máis a lo de media hora. Eu, claro, para non quedar mal, pois, sigo o show. Pero cando chega a hora da verdade, non podo, non sou capaz de... Xa me entende? Sí, xa entendo. É vostede impotente. Non, señor. Eu son axente comercial. Quero decir que da cintura para baixo hai unha parte do seu corpo que non funciona. Oiga, pero non exagere. Non me funciona ás veces. Ten habido ocasións nas que... En fin, que eu sexa que... Que? Hai ocasións nas que me funciona. E non pense que se trata dun feito illado. Non, prenda, non. Mire, contabilicei xa 2 ocasións nas que me aconteceu. Lémbrame ben. Mire, unha delas foi o San Xoán, o ano pasado. E a outra, este mesmo ano, o día de Monsanto. Vaya, todo un récord. Pois sí. O que pasa é que non funcionou como debería. A ver se me explico. Comezou todo ben. Seguiu todo ben, pero despois... Que pasou despois? Que andar expresa non dá resultado. Non entendo. Carajo, a ver se eu teño que explicar todo de xeito práctico. Quero decir que a cousa non durou o que debería. Acabei antes de tempo. Polo que teño libre. Porque a miña experiencia máis ben é que entendeu agora. Claro, exaculación precoz. Como dixo? Exaculación precoz. Oiga, prenda. Iso é contagioso? Non. Isto é un caso bastante normal. O será, pero a mí me volado que me ten, porque querer e non poder é moi negro. Xa entendo. Non se apure, porque isto trataremos de tal xeito que en 2 semanas estará vostede feito un bolo. Bueno. Eu con tal de funcionar de xeito normal, xa me dou por satisfeito. Non exagere, non vai a ser que logo non haya cousa que me chegue. Tranquilo, home. Isto non pasa de ser un caso de impotencia radical.
provocada por un encontro do sistema nervoso periférico en clara discrepancia coas hormonas, o que desencadena un síndrome de falonulidade acrecentado polas pasións desenfreadas. E todo iso teño eu. Ai, Virxe Santísima. Ai, San Pedro, San Pablo. Ai, San Pancracio, xusto o pastor, mártires, pregade por min. Pero bueno, non se pone así, home. Dígame a verdade, doutora. A ver a que opera. Pois claro que non fai falla. Claro, xa entendo, non fai falla porque non ten remedio, non sei. Canto tempo me queda de vida? Dígamo! Aguantarei sen pestañexar. Señor Bengaleche, pareceme que non me entendeu ben. Quixen decir que se vostede confía un pouco en min, de seguida o deixarei como a novo. Deixese levar por min e verá que a volta dos días pode vostede traxinar todo o que queira. Será vostede capaz? Sí. Xúrolle que se me cura, regálolle un coche. É un chalet. Un chalet? Un chalet? Ai. Oh, siga, prenda. Estou me pondo xa feito un boi. Agarde que te vou regalar a menciña. Pero o que me estaba dando xa me iba ben. Cara, estes tratamentos non se debían de interromper tan de sobre. Ai, que está o chalet. Quero decir, o xarabe. Escoíteme ben, ten que tomar 2 cullaradas despois de cada comida. Non, ten que empezar de seguida, veña. Trae. Vaya a ser que se esqueza do chalet. Que nadie, pouco máis enfógame. É que a súa curación non pode esperar, entende? Tome, nero xarabe. Siga as miñas instruccións e veña a verme a volta de 2 días, de acordo? De acordo, prenda. A ver se prantón, pois, xa estou curado, Veña, deica logo. Que se vaya moi ben. Ai, santo patrón dos habitantes de chalés, váleme nesta hora. Fai que se cure este home. E poñoche un altar no fallado, xúrocho. Ai, hai que ver como é a vida. Gracias a un home que non pode, xa me entendes, poderei eu ter o meu chalet. Ai, viva Mencilla! Ai, a verdade é que non me podo queixar. Primeiro día de consulta e un cheque sustancioso, con fondos. E a promesa dun chalet que pode ser meu a volta de 3 ou 4 días. Bueno, que chame outra vez. Terá que traballarse a miña atención. Digo eu. Eu sei que se pasará. Non arranca ou acelera demais. Hola, boas. Ave María Purísima. Hola, boas. Eso xa o veremos. Ave María Purísima. Non, María non. Chámome Aurora. E de Purísima, pois. Así que... é certo. É vostede unha muller. Pois sí. Ata o momento, sí. E logo onde están as outras? Que outras? Non me dirá que atende vostede soa. Claro que atendo soa. Non me considera vostede capaz. Oh, si, desvergoña ten da bombo. A ver, dígame, que podo facer por vostede? Por min nada. Eu son un crego. Non, xa me decatei. Que o cargo da lotería non é, non. Non lle vexo a gracia. Pois non se ría. Mire, tome nota do que lle veño a decir. Veña a avisala para que peche este centro de degeneración, de perversión, e que o faga polas boas.
Pero como vou pechar se acabo de abrir? Mellor. Así o dano provocado por vostede coas súas prácticas pervertidas aínda será mínimo. De prácticas pervertidas nada. Eu aplico as técnicas máis novedosas e os procedementos máis eficaces no tratamento dos... Non me explique nada. Non quero saber nada. Ou si. Pode ser interesante saber o que se cociña aí. Sí. A fin de contas, o ministro da Iglesia debe coñecer polo miúdo os manexos do maligno para poder combatelos con eficacia. Sí. Estes asuntos hai que coñeceros en profundidade. Bueno, en detalle. Por que non se senta e falamos devagar? Tempo temos. Bueno, está ben, Locos, entendo. Así está mellor. En realidade somos colegas. Bueno, colegas... Vostede colle un feligrés e tratalle a algo. Eu con un paciente e tratolle... Non, xa me imagino eu o que lle trata a vos. Neste tipo de cuestións hai que ter moito tacto para que todo funcione ben. Tacto e delicadeza. Tacto, delicadeza e práctica, supoño. Claro, a práctica é fundamental. Eu pasei por algúns dos mellores centros do país denantes de establecerme pola miña conta. Práctica teño da bomba. Iso permíteme tratar calquera caso. Non me digo. Si, lle digo, casos por defecto ou casos por exceso. E como é iso? A ver, hai veces nas que a libido pode dispararse despois de estar freada moito tempo por tabúes ou prohibicións. Outras veces pode haber un problema psicolóxico ou mesmo físico que impide, por exemplo, que o membro viril se pone a... Non, mire, en detalles non. Eu non teño ese tipo de... Bueno, os cregos non temos ese tipo de problemas. Como que non? Precisamente, o non ter unha práctica sexual continuada pode presentar algún problema na próstata. Logo que lle dixo que eu non teño práctica, que eu teño algún problema no próstata. Pero si eu non lle dixo. Por certo, hai un primo meu que si me comentou que tiña un problema deses de próstata, sí? Un primo seu. Sí, que pasa? Os cregos tamén temos primos. Que problema ten o seu primo? A ver como yo explico. Parece ser que a última vez que quixo estar cunha muller, bueno, coa súa muller, que non é deses que andan por aí que a primeira que encontran, que por certo hai cada carbo, bueno, o certo é que ese día aquilo non funcionou, deus abaixo. E iso que ao principio, había que ver marcando o norte con firmeza, con decisión, con poderío. Estaba vostede allí. Pues claro, estaba eu ali. Como iba a estar eu ali? A ver, foi o que me contou o meu primo. A eso chamaselle gatillazo. Pode ser debido a unha situación de estrés producida polo medo de non ser quen que remata a faena, por dicilo de alguna maneira. Claro que habería que descartar que non haxa algún problema circulatorio. Entón, que podería facer? Bueno, que teria que facer o meu primo? Eso. Atenda ben o que lle recomendo. Para estar seguros de que todo funciona ben físicamente, deberá facer algún exercicio de autoestimulación tratando de chegar ao final. Coa cantidade de mulleres que teño na parroquia, vou me poñer eu agora a tocar a zampata. Mire, facemos unha cosa. Eu falo con meu primo, coméntolle todo isto, e a volta de, que sei, 3, 4 días, veño por aí e xa lle conto como vai todo. Pero en que quedamos? Non me dixe vostede que teño que pechar a consulta? Bueno, bien, tampouco fai falta tomar as cousas tan ao pé da letra. Posiblemente non me explicarei ben. Tranquila, que falo eu cos da conferencia episcopal e non vai ter vostede nada do que preocuparse. Moi agradecida. E vostede un home encantador. Ai, sí, a verdade é que teño esa debilidade. Bueno, ben se ve que vostede é unha muller inteligente e do mundo. Claro que
mellor sería se me coñeceras un pouco máis na intimidade. A ver, home, a ver, algo desa intimidade xa coñezo. Ai non, que do seu primo. Bueno, voume que me teño que ir, pero quedolle moi agradecido e quero que saiba que está vostede facendo un traballo moi importante para a sociedade, Ave María Purisi, Ave María. Abre, abre. A ver que tal lle funciona o acto de contrición. Bueno, esto vaya a toda máquina. Hola, filla, mamá, ¿de onde? Ai, que non sabes a cansa que veño. Non me poñas eso aí. Ai, que non deixei ninguna botica por visitar. Mira que cousas máis compras merqué. Unha blusita. Mira, unha faldita. Un pantalón. Oi, esta cousa fina. E o prezo? Tirado. Case que foi un regalo. Mamá, estou en pleno horario de traballo. Pode vir alguén a consultarse. Pero esta consulta? Pois sí. Mira, fíxate, non me digas que non che gusta merqueino pa ti. A ver se coidas que non me lembro da miña filla preferida. Mamá, son filla única. E logo que querías? Que me puxera aí a parir como unha cuella e botase a perder a miña figura. Que egoístas sodes os fillos. Somente pensades en vos mesmos. Verás, e que me dis desta prenda? Teño ou non teño bon gusto? Sí, mamá, un vestido precioso. Tes un gusto exquisito. Pero todo isto debeu costar unha fortuna. De onde sacaches os cartos? E onde os iba a sacar? Da libreta, do banco. Dixeches que tiñas clientes de moito postín. Dixen que un paciente tiña pinta de home de cartos. Pois eso mesmo. Por certo, agora o que tes que facer é buscar un bo mozo e casar como Deus manda. Ter algún fillo, que ainda se che vai pasar o arroz. Mira, mamá, leva todo isto para ti. Que si ven un paciente vai pensar que entrou nunhas rebaixas. E deixa que sexa eu a que decida se me quero casar e con quen. E se quero ter fillos ou non. Que xa son maiorciña para saber o que teño que facer. Acabáramos. Claro que xa eres maiorciña. Por eso che digo que espabiles se non queres quedar para vestir santos. E non esquezas o chaleco. O chaleco? Ai, mamá, mira, o mellor resulta. Non resulta nada. Pero se xa pedín cita con notario para preparar a escritura. Pero non ves que ainda non deu tempo. Non me leves a contraria. Sabes que me desgusto moito. A ver se o entendes. Non
Preciso que me botes. Xa me vou eu. E así como agradeces o que me des viva por ti. Pero non te apures, xa te darás de conta. O día que eu falte, has de chamar por min, pero xa non estarei! Ai, que bárbara! Esta muller acaba conmigo. Xa deixou isto aquí. Non sei como pensa que vou pagar todo isto. Non se va a vir a buscarlo. Pero aí está. Xa vou. Aquí vais a armar de Troya, porque non hai dereito. Non sei, don Graciano. Que te pasa? Que me pasa? Que me pasa? Veña a presentar unha denuncia. Isto é, veña a denunciar un atraco. Oiga, a policía máis abaixo. Non preciso de policía para nada. O atraco cometeuse aquí. E vostede a ladroa. Escoite, don Graciano, non berre. Se lle parece cara a miña factura, podémoslo arreglar. Podemos regalar unhas aspirinas ou un xarabe para todos. Non preciso nada disso. Queremos de pastillas. Me mandou tomar. Home, como vostede me dixo que lle crecía, pois eu recetei unhas pastillas para que lle minguase. Para que me minguase? Pois o seu órgano viril. Órgano? Ai, pois fiso a quente. Porque agora non chega nin tan sequera a ser unha armónica. Que me quedou así. E para poder vela teño que utilizar unha lupa. Pero eu entendí. Eu o que teño é unha inflamación que faime crecer o fígado. Entenda agora. Inflámaseme o fígado. Inflámaseme! Ai, meu Deus, que poderei facer eu? Coido. Terá que facer que me cure o fígado e que me volva a crecer o que me minguou. Non lle parece bonita? Pode ser. Ai, señor Bengalete, pase. Pase. Non me toca. Se me toca, xero que atrasino e que des. Estou completamente curado. Non me diga. Ai, que delicia. Cale, non fale, que me excito. Pero que é este monico e cree que de merda? Oiga, non me insulte. Porque o trasino hai que mesmo tamén. O señor Bengaleche, un paciente meu, que tiña un problema. Non funcionaba. Xa me entende? Pero agora está completamente curado. Gracias a min. Sí. E gracias a vostede, eu estou aquí feito un home. Un home sen órgano. Ah, xa entendo. Vostede tocaba non orquesta. Non! Vou tocar super cozo de tal xeito. Imos a sair nas noticias de suceso. Que genio! Comprenda, señor Bengaleche. Don Graciano foi víctima dun mal entendemento pola miña parte. Il quería rebaixar unha inflamación de fígado. Pero eu entendín que era outra cousa. E coas menciñas que lle recetei quedou sin nada. Sin nada. Sí. De aquí abaixo. Eu converto-me nun asesino! Ai, don Graciano, por Deus, non me faga! Por aquí de matalo! Non me sempito! Ai, señor Bengaleche, cállese, por Deus! Doutora, dixe aí que vou mandar polo depósito! Tranquilícese! Sí, señor Bengaleche, cállese, por Deus! Pero que non podo, un home completamente liso, sen nada! Liso! Sen nada! Eu mato-me! Como este mundo de toros! Oi! Espera, don Graciano, non se mate aínda. Iso, primeiro veñe de padriño nosa boda, quere? Que dixeches? O que escoitaches, que nos podemos casar. Mira, estamos abrazados. E se non me tratas de vostede, eu estou curado. Que dis? Pois, non sei. Moi bonito!
moi cursi. Eu que carallo fago? Pois, tirar a pistola e ser o noso padriño de boda. Un padriño sen pito. Ui, eso arreglo eu de seguida. Veña, veña. Veña. Ai, ai. Traga, traga, padriño, traga. Que me afoga! Que demos é isto? Tranquilo, tranquilo. Xa verás como a volta de 2 días. Estás feito un boi. Padriño? De acordo. Serei o vosso padriño. Pero cunha condición. Que non vos ides casar ata que non teñas cousas completamente normalizadas. Eu non sei se aguantaré. Aguantaremos. Ven, pero aquí, ni miñarola. Agarda, agarda, que teño que facer unha chamada. Mamá, acábame de pasar algo maravilloso. Ai, xa che contarei. O mellor que me podía pasar. Xa teño chalé! Onde está? Álvaro! Recomelo agora mesmo! Agora, mamá, pero para mi viñez. Eu que sei, eso non me importa. Pero chalé, que grande, ten moitas habitacións, ten boas vistas, ten habitación pros criados. Cantos coches caben no garaxe? O meu dormitorio terá que dar a terraza, porque senón... Abóndase! Pero quen son estes? Quen é este fulano? E este mozo tan ben feito? A ver, muller, se calas un pouco, podrei che explicar todo. Este é don Graciano, o meu primeiro paciente. E o meu futuro padriño de boda. E este mozo tan ben feito chamase Hilario. E dentro de nada vai ser o meu home. Ai, logo, ao fin, faz caso do querido Anai e acaba sentando a cabeza. Pero, o chalé, de onde saliu? Do chalé, encargo meu. É o meu agasallo de compromiso para Aurora. Entendeu? Sogra. Que ben falas! Gustaches, meu rapaz! Que pensas facer agora? Xa falache co restaurante? Mira que ten que ser un sitio do mellorciño. A ver se nos van meter nun forancho calquera. Señora, que aínda non houbo tempo. Pero non se preocupe, que o sitio merecerá a pena. Faltaría máis. Mira ben. Tranquila, mamá, sabes que as cousas van estando cada unha no seu rego. Bueno, eu non me fiaría tanto. Onde ides casar? Onde está o crego? Pois... Con permiso. A ver, María. Este é o crego, este. Bueno, por pouco tempo, porque teño pensado darle un xiro á niña. Nesa planta pode usted dar un xiro este queira. Cando queira e cando queira. Señora, un poquinho de respeto que ainda son ministro do señor. Como te descoides, fagote o ministro do Interior na guerra. Bueno, e que tal vai o seu primo? Bueno, moi ben, a verdade que é excelente. Moitas gracias, moi ben. Quería pedirle un favor. Gustaríanos que nos casara vostede, se pode ser. Muller, faltaría máis. Unha estupenda despedida da miña vida de sacerdote. Oficiada a boda, a doutora que me... Bueno, que puxa a andar o meu primo. Aurorín, digo que como as cousas xa se van arranxando, poderíamos ir mirar un restaurante, as habitacións que Ui, me parece que vou ter que revisar a dose de xarabe que tomas ti. E vostede a que parroquia vai?
A que vostede me recomende, ministro. Vai un pouco de calor, Es un pouco. Vou ter que sacarlo a zacuellos. Claro que sí. Mais adiante xa alzaremos o que faga falta. Señora, non sei a que se refire. Que tontiño mes. Pero non tan por este xa te espabilarei eu, Ruliño. Disculpe, señora. Que fago eu, entón? Pero, home, non ves que estou no momento romántico, sale dai? Padriño, Que? non sei, que tal se vas buscar un restaurante? Ui, vai ser mellor que busques dous. Xa me decato de que aquí estou demais. Pero non vos preocupedes, que se me vou por onde viñen. Menos mal que se todo. A loba! A loba! Pero, Nina, que pasa aquí? Tentando saber por onde se move o meu marido. E xa vexo que non perdes o tempo. Pero de que estás falando, miña princesiña? De que tiña razón a que me dixo que andabas en sitios poucos recomendables. Ti, colgando en casas de citas, mentres que a mí metes a dúas velas. Oiga, isto non é ninguna casa de citas. Cala! Non me fagas falar máis da conta. A miña filla non a trates así na súa consulta. É quincalleira. Que me chamases, Lurtia? Tranquilidade, señora, xa pasou, xa pasou. E ti, coa planta que tes, por que non te dedicas a conquistar mociñas nos bailes e deixas de andar gastando diñeiro onde non debes? A ver, creo que vostede está nun erro. Isto é unha consulta perfectamente legal. Que pasa? Ai, va! Pero si o párroco de Villarriba. Claro! Ai, Anda bo patio. Os gregos brincando con mulleres da vida alegre. Esto é increíble. ai, a ver, miña familia. Xa sabes que eu non cuidaba... bueno, que non... que o da vez non funcionaba, xa sabes, non? Xa vexo cal é o tipo de estrés o que padeces. Estas acaban contigo e despois para a tua muller nada de nada. Non é eso, muller. O máis pecado que tiña eu que me deixaba ter folgos. De feito, vine nesta consulta para atopar un remedio. E atopeino, porque gracias a esta doutora que é moi simpática, bueno, é moi inteligente, atopou un tratamento moi aceitado para min. Sí, A ver, Bonitinha, quero saber que tipos de tratamentos lle andas aplicando ti ao meu home. Fala e que eu te entenda. Coido que vostede non... Pensas que son tonta? O meu home non era quen de atenderme como é debido. E polo que vexo aquí funciona perfectamente. Quero saber que lle deixes, bruxa! Este preparado que ten un efecto que... Menciña, rica. Amado! Non ve que ten un principio activo É moi activo. Non ve moi... que non se pode tomar como se fora a auga. eu se noto algo moi grande. Usted que probar ese xarope. Coido que ti e máis eu non precisamos desa gasolina para nos poñer en marcha, miña rubiña. Bueno. Pero que está pasando aí? Podedme explicar que está pasando? A ver, Bonitinha, se tes a bondade de agardar un pouco, explicarei xo todo con luxo de detalles. Anda, campeón, ven coa tua mullerciña. Isto non pode estar pasando. Eu estou soñando. Mira, esto será o que queira, pero a culpa é toda túa. Por non facer caso que di túa nai. E en que che tiña que facer caso? Dixencho ben claro. Dalle bicarbonato. Pero como nunca facedes caso ao que vos din, pasa o que pasa. Capaz, ali dentro precisan de forza. Claro, que ven en curvas.
esa dinamita, non precisas esta mecha. Ou sí. A ver, bonita, non te alporices, que para ti tamén hai sitio. Un momentiño, alto aí. Esto xa está pasando de castaño. Aquí teño que intervir. Pois claro, monseñor. Veña vostede tamén, que seguro que serán necesarias unhas cantas penitencias. Pero bueno, voulle explicar eu esta quincalleira como soluciono a cuestión eclesiástica. O crego é meu! Pero parece que xa me vai cosigas. Alaba o meu crego! Querías menciña? Toma, menciña! Mamá, que pasa? Eso tamén pódese facer. Señor cura. A ver, xente, organización. Padriño, digo... Digo eu que vamos buscando un restaurante ou... Oi, pillo que sexa tú. Vamos. Bueno, fuerte aplauso para Delatoute Produccións e os actrices e actores de Menciña Rica Rica. Por favor, que pasen al escenario todos. Ahí, todos. Fortísimo aplauso, que se sienta ben. Fantástico momento de risa. Maravilloso traballo e a todo o equipo. Le vamos a facer entrega dun pequeno agasallo. Aí nos ven unha colaboradora de Queixomes dos Pinos que nos trae aí un pequeno agasallo para eles. Entre eles está un diploma, se lle fai entrega ao director da obra, non xo fixo aí, pero bueno, pero é un pouco para todos, de Delatoute Teatro, por esta Menciña Rica Rica. Bueno, alguén lle quere facer algunha pregunta aos actores? Ninguén lle quere facer unha pregunta? Oye, esa medicina quero eu pa hoxe a noite.
Eu o sinto. A pistola... Non, a pistola non, a pistola de eu. Señores e señores, moitísimas gracias Roberto, moitísimas gracias Julia, non sei o nome de todos, Esther, Jani, Esther, Diego, Martín, perdón, Carlos, Rubén que está aí, Alicia, ¿qué más me falta por aí? Clara, Lara, la otra vez. Unha pregunta para que todos seipades, cando volvedes a actuar? Cando volvedes a hacer unha obra? Xa esa venciña rica rica ou outra calquera? Que a xente temos que saber. Empezamos en xaneiro unha nova. Empezamos en xaneiro unha nova. Xa saben, hai que seguir a esta xente, esos actores. Noraboa para todos, moitísimas gracias. Forte aplauso para Venciña Rica Rica. E aquí os convidamos, si queren, o sábado que ven ás 9 da noite, presentación do novo traballo discográfico de Gabri Fernández, un artista ourensán que presenta o seu traballo musical aquí nesta sede. Moitísimas gracias por estar aquí e non se olviden, esta é a casa de todos e a súa casa. Moitísimas gracias.